iniciamos a campaña de denuncia contra a imposición de condicións laborais de sobreexplotación que viven traballadores e traballadoras transfronterizos no norte de Portugal e en Galiza, no sector da construción, no sector da industria naval, da industria da automoción, pero tamén cada vez máis no sector servizos, no transporte ou mesmo no téxtil. As empresas burlan as escasas leis utilizando a fronteira para servirse de man de obra máis barata e impoñendo unhas condicións de precariedade que chega a niveis de escravización. Dase tamén o proceso de desvío e de deslocalización de empresas ao norte de Portugal. E nós o que queremos denunciar é a impunidade coa que actúan as empresas. Impunidade porque as administracións públicas, sexa o Ministerio de Traballo, sexa a Inspección de Traballo, sexa a Xunta de Galiza, non fan absolutamente nada frente a esta situación que cada vez é maior e cada vez é máis grave e donde cada vez as consecuencias son de máis empobrecimento a base de esclavizar moito máis as condicións dos traballadores e traballadoras galegos, galegas e portugueses. Se chama atención, estes días anda o presidente da Xunta, Alberto Feixóo, en Portugal e como podedes comprobar, en absoluto figura na súa axenda nada que teña a ver con esta problemática que é moi importante para o conxunto do futuro do emprego digno na nosa nación. É a verdadeira cara que ten a Unión Europea, a Europa do capital, a Europa da libre circulación dos capitais, para que, sobre a base de acumular máis riqueza e beneficiándose, exploten máis a máis traballadores e traballadoras, mesmo utilizando toda unha sorte de legislación que desde Europa se fomenta e que nos aquí vemos, vivimos, sufrimos, padecemos, que permite estas formas de explotación e estas situacións que non son consentibles.